Esta mañá o IES número 1 un, acolle a unha nova charla na honra das letras galegas deste ano e do autor homenaxeado. Ademais, o autor que a impartiu ten un especial apego con este instituto, xa que foi un dos alumnos que entraron neste colexión no seu primeiro ano de inauguración. Oxe, dentro das actividades programadas polas letras galegas nos centros educativos adicadas este ano a Florencio Delgado Gurriarán, tivo lugar unha charla no IES número 1 do Carballiño, da man de Julio Pérez Veiga, mestre xa xubilado. Bueno, pues, o, o objetivo, lóxicamente, é difundir un poquinho a figura de Delgado Gurriarán, eh, tanto como persoeiro literario como persoeiro político que pensamos que a importancia está nos nos dous lados. Como mestre recientemente jubilado, pois eh, preocupa me moito, non o, seu, o, o sei, a, a pedagogía, entonces o que quero que sexa moi participativa, non? Pois todos os exemplos sobre a obra literaria, sobre os distintos contidos, pois van ser recitados por por os alumnos. Tamén a explicación daqueles conceptos que poden ser un pouco máis eh, máis raros, máis extraños, pois tamén van ser explicadas polos pelos propios alunos penso que é un xeito de mantelos máis máis atentos porque a veces estas cuestións literarias pois realmente non non lles interesan moito. E dese xeito pois ao mesmo tempo o veren que que participan pois si están atentos. Julio Pérez é ademais coautor da guía didáctica editada pola Xunta de Galicia e súa área de política lingüística como fan cada ano e este ano para autor homenaxeado. Didática é a típica guía non? Que, que todos os anos a Consellería de, de Educación pois edita para todos os centros galegos. E, bueno, tivemos a sorte de, de ser en, eu ser un, un coautor desta de, de guía que está por, por, xa digo, por todos os centros de, de secundaria. Non? E, bueno, a guía non só é a guía, tamén é unha exposición de cartéis, que son, que son dez cartéis que en un poquinho toda a traxectoria de de Talcado Gurriarán, desde, a súa, desde o seu nacemento hasta o seu falecemento. Ademais, esta charla ten un cariz tamén nostálxico para Pérez Veiga, xa que este centro foi no que ele estudou un ano, ademais coincidindo ca primeira promoción que inaugurou este centro educativo, no ano 1976-77. Pois pues claro, hai moitísimo, moitísimo sentimento, porque creo que son 40 45, 46 anos que eu non visito este sitio, non? Uh -huh. A verdade é que foi unha pena porque aquí só puden estudar cou, pero tamén foi unha ledicia porque o inaugurei. Uh -huh. eh, creo que para a semana que ven irei a, irei a Quiroga uh -huh. e logo non sei, non sei se non se van chamando de algún sitio, pois lóxicamente ali iremos. Uh -huh. eh, un objetivo non só, lóxicamente, difundir a figura de, de Delgado Gurrianán, entón uh -huh. estamos dispostos hasta que isto peche porque o ano bueno, das letras de Florencio realmente remata en, en decembro de 2022, hasta ese momento estamos dispostos a ir a, a calquer lado.